Imos coa información deportiva. Na terceira división o Noia non puido pasar do empate sen goles fronte ao Ornoia. Os Iván Carril, que incluso fallaron un penalti, gozaron de numerosas ocasións, pero non estiveron acertados de cara á portería. Outra xornada máis na que o Noia deixa escapar unha oportunidade de ouro para sumar tres puntos que os afasten da zona de descenso. Desta vez foi na casa fronte a un rival directo, como era o Arnoia, que ocupa a penúltima praza da terceira división. Os de Iván Carril non puideron pasar do empate sen goles nun partido no que gozaron de moitas oportunidades de gol. Non era o día os noieses, xa que a máis clara tiberna desde os 11 metros, cando a colexiada sinalou un penalti dubidoso e Jacobo Tato tomaría a responsabilidade, desta vez cerrando a pena máxima. Ainda así, na segunda metade, puido non haia levarse o triunfo, sobre todo a partir do minuto 71, cando os visitantes quedaron cun xogador menos. Sen embargo, resultado gafas e un punto insuficiente para un Noia que necesita comezar a sumar de tres. Agora mesmo está en descenso con 24 puntos, a unha permanencia pero cun partido de menos.